sesgada, moito tirón, polo visto non é tarde. E o futuro está que arde, na boa inversión se unificas o que debes. Se non sabes o que queres, xa tes solución os gurús da economía. Echen de sabiduría, globalización. Hai unha boa razón, hai unha comisión sen risco para o consumismo. Este é un consumismo sweet. Nos dan alguna pista desta situación, hai que evitar teletenda que nos marca ben a senda da mellor opción en mercado deportivo, que me salve do perigo e da humillación en mercar un bon abrigo, que me sinta no que digo e con devoción. Sem risco para o consumismo. Este é o consumismo sweet. Sem risco para o consumismo. Este é o consumismo sweet. Hai unha boa razón, hai unha comisión sem risco para o consumismo. Este é o consumismo sweet. Para o consumismo. Este é o consumismo sweet. Este é um consumismo sweet.